Compañeiras e compañeiros, sabemos das intencións do Partido Popular, sabemos que nos queren amordazar, mas a clase traballadora, a maioría social, non podemos rendernos fronte á estrategia do medo. Poderán aumentar as multas, poderán converter en delito o exercicio de dereitos fundamentais, poderán mesmo tentar meternos na cárcel, mas o que nunca lograrán é pararnos, non nos van parar. Compañeiros e compañeiras, a mensaxe é que sigamos todos na rúa, a ser posible todos xuntos, pero todos na rúa defendendo os nosos dereitos. É a única solución para ser capaces de enfrentarnos a estes canallas, fora de unha vez para sempre. Volo digo sinceramente co corazón, seguir na loita, adiante e compañeiros e compañeiras, ata sempre.